Cuando ves que estén parados, te doy la otra batería y la Ya, pero ya lo hemos quitado. Ahora. Boas noites, benvidos e benvidas a todos a esta sesión ordinaria do mes de novembro. Vamos a comenzar o pleno, estamos todos e todas de acordo, creo que sí, lendo unha declaración institucional contra a violencia de xénero con motivo do día do 25 de novembro contra a violencia de xénero. Vou a proceder entonces a dar lectura. Declaración institucional contra a violencia de xénero. Con motivo do Día Internacional contra a Violencia de Xénero, o Concello da Pobra do Carmiñal quere trasladar á sociedade a máis firme condena ante calquera forma de violencia contra as mulleres e transmitir ás vítimas que sufriron ou que están sufrindo calquera tipo de violencia, así como as súas familias, a súa solidaridade, apoio e profundo pesar pola situación que lles tocou vivir. A violencia de xénero é un grave problema que traspasa o ámbito privado para estar na primeira liña da conciencia política. Ninguna crise, ninguna ideoloxía pode ser excusa para deixar desprotegidas as mulleres nesta realidade que se repite sobre mulleres de todas as idades e que adquire varias formas, dende a violencia física e sexual a psicolóxica, social, económica ata a explotación, coerción e acoso, utilizando para ello nos últimos tempos as redes sociais. É o símbolo máis brutal da desigualdade existente na nosa sociedade. É un problema dunha enorme complexidade e que ameaza os dereitos, a liberdade e a vida das mulleres en todo o mundo.
e ten a súa orixe nas relacións baseadas na desigualdade. É un problema social que nos afecta a toda a cidadanía. Por iso instamos a toda a sociedade a rexeitar calquera manifestación de violencia exercida contra as mulleres. As vítimas da violencia de xénero necesitan o apoio da sociedade, da familia, das amizades, da veciñanza e tamén, como non, das institucións, pois deben enfrontarse a moitas dificultades para romper co seu agresor e sair do perverso ciclo da violencia de xénero. Os poderes públicos están chamados a liderar a loita contra a violencia de xénero. Non podía ser de outro modo, pero tamén a sociedade debe manifestar firmemente a repulsa cara a calquera expresión, non só de violencia física, senón tamén daquelas conductas discriminatorias cara a muller, como o desprezo, asignación de roles estereotipados por sexos, ou condutas máis sutis como a invisibilidade das mulleres nos distintos ámbitos da vida. Unha sociedade decente exixe avanzar cara a unha sociedade segura e libre de violencia, que garanta unha resposta efectiva ás mulleres que sofren violencia, así como os seus fillos e fillas. A tolerancia cero á violencia contra as mulleres debe ser un valor da sociedade no seu conxunto. Debe ser un compromiso da administración, de todos nós. Por todo isto, conscientes da necesidade de seguir loitando contra a violencia de xénero, conmemorando o 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia de Xénero, o Concello da Pobra de Carmiñal, a través da presente declaración institucional, quere manifestar rotundo e enérxico rexeitamento á violencia contra as mulleres, condenando calquera das formas que poida presentar. Apoio total ás vítimas e tolerancia cero cos maltratadores. Solidaridade coas mulleres que sufriron ou sofren violencia en calquera das súas formas, así como as familias e amizades das mulleres que perderon a vida como consecuencia desta violencia. Renovación do compromiso de seguir loitando contra a violencia de xénero, impulsando actuacións de sensibilización, prevención e educación. Seguir traballando dende a prevención, principalmente a idades temperás, utilizando a ferramenta da educación, a través dos centros escolares para detectar indicadores da violencia, nenos e nenas vítimas, familias que puderan ser destruídas, e, sobre todo, para educar xeracións futuras sobre un modelo igualitario de mulleres e homes. Por iso, invítase a toda a cidadanía ao rexeitamento máis absoluto de calquera tipo de violencia exercida sobre as mulleres, xa que só mediante a tolerancia cero cara a mesma será posible construir unha sociedade baseada no respeto e igualdade. Esta declaración que foi acordada polos 4 grupos que forman a Corporación Municipal. Comezamos entonces orde do día e temos como primeiro punto a aprobación definitiva do inventario de camiños municipais do Concello da Pobra do Carmiñal. Modificouse o punto de acordo que se ten traído a outros plenos, se me permitides. Como, pois, as motivacións e as razóns que estaban detrás do voto desfavorable da oposición nos anteriores plenos, pois adquire un compromiso de comunicar ás persoas que alegaron, bueno, vou ler literalmente para que quede claro. No punto terceiro do acordo, dice: notificar este acordo ás persoas interesadas que efectuaron alegacións durante o trámite de información pública. Aquelas alegacións que foron desestimadas poderán volver a presentarse en forma de solicitudes de modificación do inventario de camiños municipais, sempre cando acheguen nova documentación non entregada ou reformulen a súa argumentación. Estas peticións serán informadas polos servicios técnicos e xurídicos municipais, dictaminándoas ou non de maneira favorable. As que se informen positivamente incluiránse no inventario de camiños no seguinte pleno no que figure a súa ratificación do mesmo na orde do día. E despois, no punto cuarto, o inventario de camiños municipais ratificarase, incluindo as modificacións informadas favorablemente no primeiro trimestre de cada ano, sempre cando existan solicitudes de modificación presentadas por alguna persoa interesada que reciban dictamen favorable. Esta é a proposta de acordo que teremos para ver se é posible aprobar o inventario de camiños. Ten a palabra por o Grupo Socialista. Boas noites a todos e a todas. Bueno, eu non sei, a verdade que non sei que decir a esta proposta. Consulteina con algúns dos propietarios de algunhas fincas, non con a maioría, por falta de tempo, pero consultei por teléfono con algúns, e dime, por que non se empeza, por que non se ve a vontade no goberno de empezar a tramitar e se obriga ás persoas a ter que volver a presentar e outra vez a que che rechacen a alegación. A ver,
os veciños do camiño este de Marras da Liga da Treboleira. Non ven vontade, a ver, salí con moi poquinha xente por falta de tempo, por cuestións persoais. Falei con algúns e me di porque o goberno non inicia os trámites e nós llevemos entre todos vontade de que eso non vai cara adiante, iniciase algunha xestión e non ter que pasar nós, o sea, como oposición, bueno, pues dando por beneplácito ao goberno. É que é moi complicado, o sea, volver sobre o mismo cando non hai nada feito. É que se houbera feito algo xa avanzado sobre, bueno, non todo, pero se hubiera vontade, pero que eu así, a verdade que non sou capaz de encontrar o xeito, máis falando, o sea, cas persoas, con algunhas das persoas que están afectadas por este camiño. Boas noites a todos e a todas, gracias por estar aquí. Quería, antes de pasar a debater este punto do inventario de camiños, facer fincapé na falta de novo de acta, xa levamos unhas cuantas de retraso con relación aos plenos, e tamén a falta de entrega, a non entrega aos grupos da corporación das xuntas de goberno, que ainda están máis atrasadas que as propias actas do pleno. Por tanto, manifestar, deixar ben claro o noso desacordo con esta práctica que parece que se está convertindo en endémica. Ben, dito isto, é ben certo que o BNG nas sesións anteriores, nas sesións plenarias nas que se trouxo este inventario de camiños, que consideramos unha ferramenta importante dentro do que é o edificio do Concello, botou en falta compromiso, como máis ou menos reflicte agora cas diferencias, con certas distancias, as novas propostas recollidas na proposta do Concello. É verdade que en absoluto satisfai as exigencias do BNG, que nunca estuvo nin está conforme coa tramitación que se fixo deste documento e que nos levou a este calexón no que nos atopamos agora, que non sabemos, que non parece que seamos capaces de sair del. É verdade tamén que na comisión informativa respectiva se nos falou destes 3 puntos, ainda que tamén é verdade que estábamos esperando os portavoces dos grupos da oposición que se nos convocara con anterioridade para que se nos explicaran precisamente estas variacións que ahora se incorporan ao documento. Estamos metidos nun lío, está metido esta corporación, está metido o Concello e están metidos moitos propietarios de fincas que neste momento están agardando por calé, o dictame calé a resolución das súas reclamacións e entendemos, polo que se ten comentado e polo que temos consultado, que non hai alegacións que se podan volver a presentar ou novas alegacións que se podan incorporar a este inventario se non se cerra dunha vez este mal comenzado trámite do inventario de camiños. Por lo tanto, estamos satisfeitos parcialmente desas novas incorporacións, pero para nós o documento sigue tendo, o documento non en si mesmo, sino a tramitación e todas estas etapas polas que foi pasando bastante seco. Por el Partido Popular. Bien, buenas noches. Debatimos por tercera vez la aprobación definitiva con ciertos cambios en el sentido de la aprobación y con compromiso por parte del equipo de gobierno de que cada año, el primer trimestre, básicamente revisarlo y adaptarlo. Creo que es algo lógico y normal que poner un plazo de tiempo para revisar algo que tiene que ser un documento tipo, como así ya se manifestó en ocasiones anteriores, pero seguimos viendo que lo que se nos pide es notificar algo que va a presuponer unas afirmaciones sobre algo que no estamos de acuerdo en muchos casos, como si nos lo han transmitido los vecinos. Creemos que la forma más fácil de deshacer este pequeño entuerto sería iniciar de nuevo todo el procedimiento, ya que la aprobación definitiva se ha recusado en 2 ocasiones, iniciarlo de nuevo
y estaríamos en plazo de que en el primer trimestre del año que viene estuviera rematado, dándole opciones a todo el mundo para volver a alegar, para volver a presentarla, los que no tenían conocimiento, los que pueden tener nuevas pruebas y dejarlo bien hecho, lo que probablemente se comenzó de una forma errónea. Por eso seguimos votando, vamos a seguir votando que no, tal como está el tratamiento, siendo conscientes de que es bueno el tema de la revisión anual en el primer trimestre, pero sí que si ya lo planteáis, lo lógico sería darnos esos 3 meses o dar a las personas que se sienten perjudicadas, tanto en un sentido como en el contrario, para que el procedimiento de nuevo, ya que al final en las 2 ocasiones anteriores no fue aprobado. Ben, a primeira cuestión é contestar ese proposto de os políticos non temos que estar nin de acordo nin de desacordo cos dictámenes que realizou o secretario, o Servicio Xurídico do Concello. Non somos nós que temos que decidir se un camiño é público ou non. Se fai en base a un informe xurídico e se non hai acordo entre os veciños terán que presentar as escrituras correspondentes e serán sempre os xurídicos. Nós, nin o grupo de goberno, nin como alcalde, nin ninguén, nin tan siquiera o aparello, sino que foi o secretario no seu momento o que decideu se eran admisibles as alegacións ou non. Vostedes critican continuamente o trámite. O trámite pois, foi unha empresa que empezou a realizar ese traballo en base a uns criterios que marca a lei e de onde se pode emanar a legalidade de declarar un camiño público ou non. Ese traballo fixo unha empresa, o goberno daquela fixo un traballo de cousa que nunca pasou na historia da Ciudad Pobre, que cada vez que se aproba un documento que fora o goberno por distintas parroquias anunciando con megafonía e convocando os veciños a reunións para darlle a máxima difusión posible. Por lo tanto, eu non vexo onde está a tramitación nin o xeito de levar este tema erróneo por parte do goberno en ningún caso, porque demos a máxima difusión posible cos nosos medios, facilitamos en todo momento que os veciños e veciñas puderan tramitar as súas alegacións, redactarse aquí con a axuda dos técnicos e foron resoltas, como digo, por secretario municipal. En ningún caso, nin por mí mesmo, nin por ningún membro do grupo de goberno, nin tampouco pode ser por ningún dos que están sentados aquí na corporación, sino que ten que ser algo xurídico, como digo, e no caso de que non haya acordo, terán que ir ao contencioso, como se foi, pois seguramente se vai a ter que ir en algún caso, porque habrá algún veciño que non vai estar nunca de acordo co dictamen, porque xa sabemos seguro que eso vai ser así. Iniciar a tramitación de novo. Ben, acabamos de recibir as críticas por parte do legal de que non temos as actas preparadas. Temos unha serie de alegacións que é un auténtico, con perdón a palabra, tocho, unha cantidad de documentación enorme que vamos a obrigar a que o secretario novo teña que volver a repasar cando xa hai un traballo feito que fixo o anterior secretario. Temos pendentes licitacións de obras, temos pendentes cantidad de traballo para a secretaría e queremos cargarlos con un traballo a maiores. Cando, con este traballo que está feito, moito se vai quedar resolto. Habrá quen non quede contento e volva a alegar e non habrá problema. Por lo tanto, nos parece desperdiciar os recursos públicos volver a empezar a tramitación desde cero. Existe o compromiso que se repitiron 1000 veces de volver a admitir as solicitudes de cambio que podan presentar cualquier veciño e veciña, que van a ter sempre os dereitos garantizados. Existe o compromiso, ahora se afirme, no que presentamos na proposta da alcaldía, de traerlo no trimestre, se queda recollido en firme. E incluso se falou na comisión informativa de que si vemos que despois de traerlo, pois, se o traemos no pleno de Ferreiro, por exemplo, se vemos que hai moitas solicitudes, podemos volver a traerlo no de suño, sin ningún problema. Se hai suficientes alegacións, por chamar de esa maneira, dictaminadas favorablemente. Por lo tanto, saquemos efectivamente, deste calxón sinxeiro onde nos fomos metendo por culpa de quen sexa, nosa, da oposición, ou dos veciños de non exercer os seus dereitos cando tiveron oportunidade e da maneira que debían facelo, porque moitos sendo coñecedores non alegaran como debían. En todo caso, non ten ningún problema, non é un plan xeral que ten que ser aprobado por Xunta, aprobase aquí polo Pleno. Os grupos municipales, os distintos grupos da corporación poden presentar mocións para que se inclúa un novo camiño que se non está reflexado e hai que incluirlo, hai que crearlo, que seguramente hai necesidades de crear novos camiños e tenen que ser aprobados pola Xunta, pois tamén se pode facer ese traballo. Pero valoremos o traballo realizado por José Manuel, o anterior secretario, non carguemos con ese novo traballo ao secretario actual e liberemos un pouco o seu horario para realizar outras tarefas e, pois eso, que as alegacións que se presenten a partir de hoy, que xa temos recollidas
Os veciños e veciñas, pois no pleno que lle tempo a preparar o primeiro trimestre, volver a traerlo. Esa é a proposta. En canto que decía a vocila do Partido Socialista, non creo que debamos centrar a aprobación ou non do inventario de camiños nun caso moi particular, que do Tensa. En todo caso, non un exemplo, pero un exemplo moi particular onde sabes, e que informou no seu momento o secretario, de que é imposible que nos metamos un camiño público encima de Aguas de Galicia. Podemos falar con eles, podemos falar con os de Galicia para que nos permita limpalo, facelo accesible e o acordo que chegamos cando falei contigo en privado sobre este tema, de darle ese servicio aos veciños que o piden e que teñan acceso ás súas fincas sin ningún problema. E hai toda a vontade do mundo por parte do goberno. Iso é o único que podo dicir. Esa palabra. Tenha palabra. Pode negar? Sí, vexamos, é que é verdad que, e nós sabémoslo desde o principio, que non somos os concelleiros, ningún grupo da corporación que vai determinar nun sentido ou noutro calquera alegación que se presenta esta cuestión, é verdade, pero tamén é verdade, e así o manifestamos aquí en todas as ocasións que se falou desto, que en esta terra, en este país noso, e con isto nos asente, cando se fala de terras, se fala de algo moi serio, é que se pudo, se debeu, haber movido e traballado as alegacións dun modo distinto. É verdade tamén que, independientemente do que se pense, todos, absolutamente todos, vimos aquí a traballar no nome e no mellor futuro e no mellor desenvolvemento das vidas e das facendas dos veciños. Todos, en absoluto, dende logo, ven aquí simple e llanamente para mellorar no que nos é dado a vida e, insistimos, en as facendas dos veciños. Pero, en este momento sentímonos realmente presionados por unhas circunstancias que se asemellan un pouco a aquel nudo gordiano que había que atender de alguma maneira. E si é verdade que hai veciños que están esperando para poder de novo presentar reclamacións, ben as antiguas melloradas ou ben unhas novas a incorporación, non sei se chamar ao acordo de todos para que se poida levar adiante cos condicionantes propostos incluídos en esta proposta, para que dunha vez, insisto, saquemos adiante este documento e se poidan os veciños realegar ou presentar alegacións novas. De verdade que do BNG temos moitísimas dúbidas porque hasta agora sempre votamos en sentido de abstención, porque en absoluto estamos de acordo coa forma en que isto se levou adiante, pero tamén estamos certos e cada vez máis se nos parece máis evidente que se non se aproba este documento non imos a darlle aos nosos veciños a posibilidade de que fagan as súas alegacións e que, por tanto, que poidan defender os seus dereitos e as súas facendas. Por eso, precisamente, pensando nos veciños e só nos veciños, para que poidan precisamente presentar as alegacións que modifiquen definitivamente e favorablemente aos seus intereses legais e lícitos en este documento, o BNG, en este caso, vai votar a favor do documento. Muchas gracias. Partido Popular. Bien, nosotros nunca hemos puesto en duda de que las alegaciones se hayan contestado de forma legal y por técnicos especializados. No hacía falta la aclaración en el sentido que no habían hecho ustedes. Supongo que las cosas están hechas legalmente y bien hechas. Sí que lo que queremos es la misma historia, es decir, entiendo que es una carga de trabajo para la administración, para el nuevo secretario, para el trabajo anterior. Yo creo que todo el trabajo que se ha hecho no tiene por qué desecharse, sino que ya está hecho. Pero lo que también es cierto es que lo que revocamos es las inquietudes de muchas personas que en un sentido o en otro nos transmiten que no lo viene, el procedimiento no es el adecuado. El subsanarlo iniciándolo de nuevo tampoco entendemos que va a ser hacer un trabajo, sí, pero tampoco creo que sea tan engorroso como para hacerlo de nuevo y hacerlo bien. Ustedes son los que lo hicieron de la forma que lo hicieron, aceptablemente o no, pero sí que lo que es cierto es que hay mucha gente, muchos vecinos que no están contentos con esa realidad. Y al final, lo único que hacemos es ser el reflejo de sus inquietudes. Si eso está bien o mal, no
lo sé. Lo que sí es cierto es que el trabajo administrativo lo que tiene que ser es eficiente para los administrados, y creo que la solución al problema es mucho más sencilla. Si se hubiera hecho ya antes, no estaríamos con esta dinámica. Por eso seguimos manteniendo nuestra postura. Non sei se sois sempre unha percepción diferente a nosa, desde logo. Eu agradezco o voto favorable e, desde logo, ninguén ten máis interés que eu, como alcalde e responsable da área de urbanismo, de que se derivan todos esos conflitos que existen e, dende logo, nunca vai haber, xa o digo, porque sabemos todos, hai conflitos históricos sobre camiños que nunca vai haber unha parte, que as dúas partes van a estar sempre contentas. Eso é imposible de solucionar, por desgracia. En todo caso, bueno, agradecer o voto favorable do BNG e vamos a cumplir os compromisos que adquirimos na proposta de alcaldía. Votos a favor de Inventario de Camiños? Votos en contra? Queda aprobado, entonces. E pasamos ao seguinte punto do orden do día, que a moción do Grupo Municipal do BNG aprobou a ampliación de acreditación por violencia machista. Ten a palabra a señora Concelleira, sin andar. Ben, boa noite. Independientemente da visibilización social do problema, do gravísimo problema que supón a violencia machista, que se viu reflexada nesa declaración institucional, que fala fundamentalmente iso da cuestión social, desde o BNG creemos que hai unha serie de exigencias a nivel institucional que non se viron reflexadas nesa declaración institucional, pero que a nos parecen fundamentais, e porque temos claro que, a pesar dos avances que houve nos últimos tempos con respecto á erradicación e a concienciación con respecto á violencia de xénero, todas as medidas que se tomaron está claro que non son suficientes, porque unha porcentaxe importante das vítimas que houve no 2016, sigue máis longe, unha das vítimas da semana pasada, eran mulleres que denunciaran. O 50% das mulleres asesinadas aproximadamente denunciaran, un número máis reducido tiñan orde de afastamento das súas parellas ou exparellas, e algunha delas incluso tiña protección especial. Por lo tanto, esas medidas que recollen tanto a Lei Orgánica do 28 de febreiro de 2014 de medidas de protección integral contra a violencia de xénero, como a Lei Galega, a Lei 11 de 2007, viuse co tempo que non son o suficientemente efectivas, que non son suficientes, e, polo tanto, desde o BNG consideramos fundamental avanzar desde as institucións nunha mellora das cuestións a nivel legal e a nivel xurídico, e tamén dunha mellora das actuacións desde as institucións para a concienciación, para a protección das vítimas, non solamente no ámbito da violencia denunciada, sino noutros tipos de violencias machistas que non conducen á morte, pero que non deixan de ser violencias exercidas contra a muller, como é, por exemplo, a diferencia salarial entre homes e mulleres, como son, por exemplo, as consecuencias terribles que a crise tivo, sobre todo, sobre as mulleres. Iso tamén é exercer a violencia sobre as mulleres, porque son persoas moito máis perxudicadas que os homes neste contexto de crise. Por todo iso, presentamos unha vez máis os acordos desta moción, os mesmos prácticamente, que a moción que presentamos o ano pasado, porque de todos os avances que desde o BNG considerábamos daquela necesarios, non se produciu ningún e, polo tanto, seguimos considerando necesarios e imprescindibles. Entre eses avances están o de instar a Xunta de Galiza a trasladar ao Goberno do Estado a necesidade de modificar a Lei 1/2004 de medidas de protección integral contra a violencia de xénero, introducindo o termo de feminicidio e iniciar os traballos para desenvolver o Estatuto de Vítima do Feminicidio. Ademais, introducir unha citada modificación á acreditación da situación de violencia machista recollendo certificación ou documento acreditativo da orde de protección ou da medida cautelar, sentenza, etc. Tamén a certificación ou informe dos servizos sanitarios e certificación dos servizos de acollida da Xunta de Galicia ou do Concello. É dicir, que se simplifique a posibilidade de ser considerado vítima de violencia de xénero, ser considerada vítima de feminicidio. Tamén instar a Xunta de Galicia a iniciar os traballos para modificar a Lei Galega 11/2007
do 27 de xullo para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero, incorporar aí tamén a regulación do feminicidio, o Estatuto de Protección das Vítimas de Feminicidio, e noutra orde instar a Xunta de Galicia a mellorar os servizos de atención psicolóxica, de información, de inserción laboral que aparecen recollidos na lei galega para a prevención e tratamento integral da violencia, ademais de asegurar sempre a atención 24 horas ao día, 365 días ao ano do teléfono de atención a vítimas, do 016, e instar tamén, este acordo sí que non aparecía na moción do ano pasado, de novo, porque nos parece importante, como decía, profundizar noutros tipos de violencia menos evidentes, pero que non deixan de ser violencia. Instar a Xunta a promover, en diálogo cos organizacións sociais, medidas para contrarrestar a violencia económica sobre as mulleres e a restricción dos contratos da Xunta coas empresas que non cumpran a igualdade salarial e laboral entre homens e mulleres. É dicir, presionar a empresa privada para que se elimine esa brecha salarial que hai entre homens e mulleres. Ademais, unha vez máis, como entendemos que o Concello é a administración máis próxima ao cidadán, incluímos tamén 2 puntos que ían na moción do ano pasado e que aínda non se efectivizaron. Na moción do ano pasado, con respecto ao Concello, iban 3 puntos. Un deles estaba relacionado coa cuestión da educación e da concienciación e na realización de actividades cos escolares e cos mozos e mozas que efectivamente se están realizando, se están levando a cabo, pero dúas das cousas que solicitábamos naquela moción do ano pasado, como digo, non se efectivizaron aínda e por iso consideramos importante traelas de novo aquí, como é o Goberno Municipal do Concello da Pobra levará a cabo as sesións oportunas coa Secretaría Xeral de Igualdade para a creación, ben a título individual, ben mancomunadamente con outros concellos, dun centro de información a muller que atenda as necesidades das veciñas da Pobra. E o Goberno Municipal do Concello da Pobra establecerá a maior brevidade posible un protocolo que estableza a colaboración e coordina os distintos ámbitos de protección e asistencia fronte á violencia de xénero, é dicir, o ámbito sanitario e psicolóxico, servicios sociais, ámbito educativo, etcétera, etcétera. En este protocolo incluirase tamén medidas relacionadas cos fillos e fillas familiares dependentes das mulleres vítimas de violencia, así como as mulleres con discapacidade, especial atención ás mulleres con discapacidade. O socialista. A ver, a moción para min está moi completa, pero, bueno, eu penso que os xulgados de Galicia de violencia de xénero están un pouco saturados e, se vos parece, a parte do que está na moción, lle queredes, o sea, añadir que o Ministerio de Xusticia revise e incremento o número de xulgados especializados en violencia de xénero en Galicia para o ano 2007, me parece que sería 2017, Dios mío. Me parece que, bueno, que si vos parece incluíla, pues sería un pouco, pois, complementar todo o que se di aquí, porque estáse convertindo a violencia machista nunha lacra da nosa sociedade, vemos nos telediarios que día tras día, pois, vai se empeorando, non? E, ademais, según, non teño datos agora aquí, pero, bueno, parece que nos medios de comunicación o repunte está sendo tamén, sobre todo, nos adolescentes e nos mozos. Un repunte moi importante, non? Do que pensábamos que eso que xa estaba erradicado. E a protección xurídica a nivel de xulgado, penso que é fundamental, non? Pois para que tamén non se asesina as mulleres e que a súa seguridade pois tamén vai depender moito pois deses xulgados. Goberno. Boas noites a todos e a todas. Bueno, desde o Goberno Municipal estamos totalmente de acordo con que esta situación que se dá de violencia contra a muller sin solución merece, desde logo, a atención de aprobar esta moción que presenta o BNG. Desde logo, a situación é dramática, ano tras ano vemos unha realidade que é terrible, mulleres asasinadas e como decía ahora mismo a voceira do Partido Socialista, todavía hai un repunte, sobre todo nos xóvenes, onde o machismo de novo pois é unha realidade sangrante. Desde o Goberno Municipal da Pobra consideramos
o objetivo primordial a prevención, sobre todo o que é dentro das propias competencias, non, do Concello, que son todas, pero as que son de máis fácil actuación. A prevención pois, foi un dos primeiros obxectivos que nos propuxemos ao longo deste ano. Empezamos, como todos sabemos, xa o falamos aquí en varias ocasións, co Plan de Igualdade, un Plan de Igualdade que ten actuacións concretas que estamos levando a cabo, pois, intentando na súa maioría. Intervencións educativas nos colexios, como sabemos, con obradoiros de igualdade, axuda ás familias con campamentos de conciliación madrugadores, visibilización do traballo da muller, da importancia da muller na sociedade, tanto como vimos este ano con María Dióniga de Mar, como as xornadas, as segundas xornadas de Muller de Ciencia, dotación aos colexios de libros que falan desta temática para educar os rapaces neste sentido, actividades culturales nos centros educativos e tamén actividades educativas, charlas, coloquios. Intentamos que este tema, a igualdade, a traballar contra o machismo, se xa o día a día, pois desde a Consellería de Igualdade da Pobra do Camiño. Ademais, intentamos incidir na mellora salarial das mulleres deste Concello e o fixemos aumentando o horario laboral das mulleres, que son todas mulleres da limpeza do Concello da Pobra, mellorando a súa vida laboral e salarial, evidentemente, se levaba a cabo gran parte dese traballo por empresas que pagaban bastante menos que o que pois justamente se paga no Concello. Tamén o fixemos con monitores de tempo libre das mulleres que ata agora traballaban pois unhas condicións bastante peores e nós pois propuxemos e levamos a cabo emprego público para mellorar a vida de moitas mulleres. Esta é unha realidade que creo que é importante poñer de manifesto aquí, porque é un objetivo que nos marcamos e que creemos que toda a sociedade ten que apoiar este tipo de medidas e presionar aos gobernos para que as cousas vayan desde, pois, nese sentido, non? Ademais, outra cousa importante, desde o noso punto de vista, foi multiplicar por 5 o horario da asistente xurídica que tiña, como xa comentamos noutras ocasións, 2 horas a semana de atención ao público en horario ademais vespertino, pola noite. Agora está 4 horas diarias no CAT, atendendo ademais pois cada vez a máis persoas, porque xa chegan a servicios sociais e entonces hai moitísima máis facilidade para coñecer profundamente os problemas que existen. Realmente, nos, claro que desde o principio nos propuxemos poñer en marcha un centro de información á muller. Creo que o BNG sabe, e os que estamos aquí, que, bueno, unha tarefa, un objetivo, pois é máis difícil porque depende de ter en contratación a un asistente xurídico a 8 horas diarias, bueno, unha jornada completa, igual que un psicólogo. Hasta agora estamos contando co apoio do Colexio de Psicólogos, non? Para completar o traballo da asistente xurídica. Ese é o camiño, estamos totalmente convencidos. Existe un 5 comarcal en Ribeira que non funciona como comarcal. É certo que podemos insistir nese sentido. Neste tema e neste punto en concreto, ademais, creo que é importante que todos os concelleiros, ou polo menos as persoas que leven igualdade nos distintos grupos municipais, pois teníamos unha reunión coa técnica, que é unha persoa que se implica moitísimo e que nos pode orientar, e aquí, ademais, creo que este non é un tema que nos vaya a levar a ningún tipo de confrontación. Creo que todos os grupos temos realmente o mesmo objetivo e sería moi interesante traballar pois conxuntamente coa técnica que temos de igualdade para intentar conseguir pois todos estes objetivos que nos propoñemos e que nos trae a este pleno pois o BNG. O Partido Popular. Bien, creo que es un problema que todos estamos de acuerdo, que hay que poner todos los medios necesarios para encontrar una solución difícil. Creo que
todas las propuestas que sean en ese sentido serán apoyadas, al menos por nosotros a nivel local, las proponga quien las proponga, pero también es cierto que muchas de las cosas que ya se proponen ya están hechas o se están entrando. Es decir, el 016 funciona las 24 horas de forma normal y tal. Creo que el cambiar el término de violencia machista a feminicidio no sé si beneficia, pero sí se solventa el problema, sin ninguna historia. Creo que lo que ponen ustedes aquí de la certificación de violencia machista está recogida en el reglamento, donde vale con una certificación judicial, el secretario judicial, una sentencia, un informe del Servicio Social o Sanitario de la Administración Pública Autonómica Local, un informe de los servicios de acogida del Ministerio. Creo que se han aumentado las garantías tanto de las víctimas a nivel jurídico como social y tal, pero bueno, todo lo que se pueda hacer y que mejor esté, sin duda. Creemos que es un problema, sobre todo, creo que donde más hay que incidir es en el tema de la concienciación y la educación desde la gente joven en todos los sentidos. Y en cuanto al tema de las empresas que no cumplen con la igualdad, claro que hay que hacerse exigir a todo el mundo, pero creo que es un tema que ya no compete solo a la administración autonómica, sino que es un tema a nivel nacional, donde todo el mundo tendrá que trabajar en ese sentido, igual que fomentar la negociación, fomentar todo el tipo de medidas que sean provechosas para que realmente este problema se reduzca y se solvente. Creo que nadie tiene la varita mágica de la solución, pero creo que todo el mundo está en el ánimo de mejorarlo y de tratar de solucionarlo en la mayor posible medida. Ben, en primeiro lugar, decirle a vocera do PSOE que aceptamos encantados esa proposta de engadir outro punto para instar o Ministerio de Xustiza que incremente o número de xulgados de violencia de xénero en Galicia. De feito, desde o Benega se ven de solicitar en Lugo, se ven de facer unha proposta en Lugo neste sentido, de dotar a cidade de Lugo con un novo xulgado de violencia machista, porque efectivamente a demanda así o exixe, non? Me gustaría insistir en que a vía judicial é un elemento necesario, efectivamente, pero non suficiente, estamos vendo que non é suficiente. Coincido co portavoz do Partido Popular en que o fundamental é a concienciación e crear persoas que teñan conciencia de igualdade e da importancia de que nos tratemos todos igual, non solamente no trato afectivo, sino tamén no laboral e noutros eidos. A nós, a cuestión do feminicidio non é unha cuestión só de cambiar unha palabra por outra, sino de darlle a importancia que ten esa acción que consiste en matar a unha muller polo feito de ser muller. As palabras ás veces son importantes, pero ademais o feito de recoñecer a figura do feminicidio vai asociada nesta moción a elaboración do regulamento de vítimas do feminicidio. Temos constancia polos medios de comunicación e por varios estudios feitos e polos expertos e expertas que traballan neste tema de que moitas vítimas de violencia de xénero non se sinten apoiadas cando chegan á administración a pedir axuda, non? Porque sabemos que a administración moi impersoal, moi burocrática cando trata coas persoas e ás veces o trato que reciben estas vítimas non é precisamente o que necesita. Por iso que é importantísimo que consideramos nós avanzar na formación das persoas que teñen que tratar coas vítimas de violencia de xénero e na coordinación das distintas institucións que teñen que traballar coas vítimas de violencia de xénero para tranquilizar e para que estas vítimas se sintan seguras e arroupadas unha vez que deciden dar o paso, que é moi difícil dar o paso de denunciar e de buscar protección. Agradecer o voto favorable de todos os grupos da corporación e, desde logo, decirle a portavoz do Goberno que nós estaremos encantados, efectivamente, de ter esa reunión coa asistente xurídica, asesora xurídica, perdón,
porque me parece que é moi importante que os políticos, as persoas que nos dedicamos a política, coñezamos de primeira man como se vive e como é o problema, sobre todo nesta administración a nivel local, evidentemente. E a palabra, Eu non vou apuntar máis a no que se dixo, se falou de todo. A concienciación tamén é importantísima nas escolas. Bueno, os que tedes a mellor responsabilidades, pois é ido traballar hasta a ver se conseguimos que desaparezca esta lacra, porque ao fin e ao cabo estamos notando. Por goberno, por Partido Popular, nada máis. Ben, vamos a ler de novo o acordo que proponte a proposta socialista de incluir, que sería que o Ministerio de Xustiza revise e incremente o número de xulgados especializados en violencia de xénero en Galicia para 2017. Vamos a votar primeiro a inclusión desta emenda. Votos a favor da inclusión da emenda? Incluyen por mayoría. E votos a favor da moción con emenda? Que aprobarse por mayorías. Pasamos... Sí. Unanimidade, sí. Perdón, sí. Pasamos ao seguinte punto do día, número 3, moción do Grupo Municipal do BNG sobre o reconhecimento do escritor Anxo Rei Ballesteros. Ten a palabra o señor Ubiña. Ben, esta moción ven sendo unha continuación dunha primeira que se presentou e van alá os anos en 2009. Pero para non irnos tan atrás, que non nos vai dar o tempo, imos a quedarnos simplemente en abril de 2016, deste mesmo ano, cando este grupo da corporación presentou unha moción na que solicitábamos como acordo o seguinte: o Goberno Municipal homenaxeará ao escritor Anxo Rei Ballesteros mediante a realización de actividades de promoción e difusión da súa vida e a súa obra, e ademais comprométese a poñer o nome de Anxo Rei Ballesteros a unha rúa do Concello e B, iniciar os trámites para nomear a Anxo Rei Ballesteros fillo adoptivo da Pobra do Caramiñar. Non sei se me falta lembralo, pero daquela o acordo foi aprobado por votos a favor deste BNG e nos Pobra, coa abstención de algún dos grupos do PP. Aquel día, creo recordar que a concelleira do PSOE non estaba presente por motivos familiares. Ben, a cuestión está en que desde abril, pasou moito tempo. Ben sabemos, si consultamos o regulamento de honras e de distincións deste Concello, que para que se poidan levar a cabo os acordos tomados no pleno de abril, é necesario incoar un expediente, e este expediente exixe que se nomee un concelleiro ou concelleira como xuiz instructor e que se nomee tamén a un funcionario do Concello como secretario do expediente. Así o inclúe o artigo 6 do regulamento e, por tanto, o que trae o BNG precisamente como acordo para esta moción é solicitar que se dé un paso avante en isto que está sinxelo, fácil. Parece que, máis que nada, a cuestión de vontade, de botarlle un pouco de empuxe, e que se comezou en abril, e, por lo tanto, que en este pleno acordemos a incoación do expediente, que acordemos o nome do concelleiro ou concelleira que vai a ser xuiz, e tamén o secretario do expediente ou funcionario. Preguntounos a concelleira Charo Varela na comisión informativa se Antonio González Millán, por estar incluído nos acordos, tiña que ser, non, dende logo non, quizás nos pasamos aí, pero nos vale calquer funcionario, con tal de que sexa quen de facelo. Puxemos a Antonio González Millán por aquilo de que o museo e todas estas cuestións. Por lo tanto, o que se trata é de dar un paso adiante nos acordos plenarios do mes de abril deste ano, que acordábamos o nome dunha rúa na honra de Anxo Rei Ballesteros e os trámites para nomear o fillo adoptivo. Ese acordo que acabo de resumir máis ou menos é o acordo número 1, e tamén pide o mesmo regulamento de honras no artigo 7 que se debe presentar unha serie unha relación dos méritos que se aducen os que se presentan para
darlle esta honra, non? Por tanto, agora tamén o que vimos a pedir é que unha vez o órgano colexiado encargado de facer a valoración de méritos definitiva composta por un membro de cada grupo político presente na corporación, artigo 7, como decía, traerá ao pleno de xaneiro unha proposta de rúa para levar o nome de Anxo Rei Ballesteros que tamén será sometida ao acordo e a aprobación do pleno da corporación na mesma sesión. O acordo número 3, co cual finaliza esta proposta, esta moción, di que, tanto co motivo da declaración de fillo adoptivo do Concello como na colocación da placa co seu nome, na rúa acordada, o Concello desenvolverá actos públicos de homenaxe a acordos coa solemnidade das referidas ocasións. A moción vai acompañada dun resumo pequeno, unha exposición dos merecementos que, a noso entender, justifican máis que suficientemente o inicio do expediente para nomear fillo adoptivo da Pobra de Carmiñal a Anxo Rei Ballesteros. Por vos, Crista. Eu vou votar que sí, xa noutras ocasións, cando se trouxo tamén votei favorablemente. Non sei, de dicir que o equipo de goberno, por ter a información, podería ao mellor traer a unha comisión informativa se hai algunha rúa que non ten nome, que é da recente creación, que está, digo, porque haber camiños rurales sin nome a Boreas, pero ao mellor rúas, pois, sacar un para poñerse outro, non sei, ao mellor eu diría de que se nos terá información de si tendes disponibilidade para facelo, decir, as rúas que da reciente creación, como non teñen nome, ou se reciente creación, que hai unha transversal ou tal, e, bueno, entre todos consensuar a rúa que se lle queira poñer. Bueno, ten para a concelleira. Boas noites a todos e todas. Bueno, nós, como no mes de abril votamos a favor desta moción, convencidos do noso voto e moito pola labor de facelo canto antes, votamos hoxe a favor, evidentemente. Bueno, os tempos, o mellor, se poden ver desde distintas perspectivas, cando se está no goberno ou cando se está fora. Lamentamos tardar ás veces en resolver certas cuestións, pero, bueno, como dixen antes, os tempos os vemos de diferente maneira e estando aquí o tempo pasa moi rápido porque hai moitas cousas que atender. Pero, bueno, aquí, pois, se trae unha moción para resolver no pleno de xaneiro esta cuestión e, bueno, pois, votaremos a favor, claro está. Nada máis decir que na comisión informativa do outro día a pregunta sobre Antonio Millán a fixen eu, non foi a miña compañeira Charo, e era porque, bueno, me parecía que ao mellor me estaba perdendo algo porque figuraba o nome como si tivera que ser el, non? E, bueno, a mí me parecía algo feito un pouco extraño que tivera que ser Antonio Millán, pero, bueno, non temos ningún problema con eso, por suposto. Antonio é unha persoa idónea para facer este traballo. E, bueno, nada máis, imos votar a favor. Sí. Regular. Bien, pues nosotros nuestra postura es la misma que mantuvimos en aquel pleno, nos vamos a abstener al respecto, esperando que cuando se realice el expediente de nombramiento y las bases que lo determinen, pues tomaremos una postura sobre el mismo. Entendemos que es un escritor reconocido por lo que nos ponen aquí, por lo que sabemos, que ha vivido en la Puebla de Carañal un periodo de su vida pues bastante amplio y sin ningún problema, pero tanto en cuanto no tengamos el expediente totalmente determinado, no tomaremos postura al respecto. Problema. Quero disculparme que a concelleira Genoveva porque non era a miña intención, desde logo, menospreciala, nin pensei que fora Charo, e, por tanto, as miñas disculpas polo erro. Non teño moito máis que decir, agradecer o que se está haciendo en canto a isto. O que sí diría é que teríamos que entendo eu que xa aquí, en este pleno, nomearon o xuiz instructor e
imagino que tamén, por lo tanto, o órgano colexiado para que cada un dos grupos presentes na corporación propoña o seu candidato. Nos proponemos que se sea concelleira de Cultura e despois mandaremos un comunicado aos grupos para que cada grupo non é o seu representante, non? Creo que é o trámite preciso. Perdón, pois vale, de acordo, non temos máis que decir a este respecto e esperar que os tempos agora sexan máis breves independentemente de que sexan distintos postos e se tocan de fora. Algo máis? Nada, decir que non para nada me sentí ofendida pola confusión de Ramiro, non era eso. Nada máis. Por Partido Popular? Bueno, pois recollemos entonces que será a Concelleira de Cultura Lore Vermo a instructora. E non, votos a favor da moción? Abstencións? En contra? Pasamos ao punto número 4, que é outra moción do Grupo Municipal do BNG sobre o desenvolvemento de actividades culturais, deportivas, sociais e de lecer no conxunto municipal. En este caso, a palabra ao señor Casado. Sí, boa noite a todos e todas. Esta moción fai referencia que no noso Concello a maioría das actividades culturais, deportivas, sociais e de lecer concéntranse maioritariamente no casco urbano, marxinando a zona rural e dificultando deste xeito unha mellor participación e o goce dos vecinos e veciñas neste tipo de actividades. O BNG trouxe o pleno da corporación e así se aprobou e se incorporou aos orzamentos por iniciativa do BNG a creación e desenvolvemento dunha rede de centros sociais no noso Concello, pero agora nos parece que máis alá da dotación deses espacios físicos o que é condición, evidentemente, necesaria, o que ten que haber é unha programación estable e continua que permita ao conxunto da poboación disfrutar dese amplo abano de actividades e, sobre todo, tamén favorecer a participación activa do conxunto da poboación desas actividades. Pero, máis alá de agardar a esta concreción e o desenvolvemento desa rede de centros sociais, a día de hoxe xa existen no noso Concello, todo o conxunto do termo municipal, moitas infraestructuras e moitas instalacións que podrían ter todo este tipo de actividades, tanto culturais como deportivas, sociais, de lecer, e que a maior parte do tempo están sin uso. Hai pistas deportivas, hai locais municipais, hai unitarias que están desafectadas, hai zonas de xogo, recreo, etc. Entón, nos parece que a administración local ten que cumplir unha función moi importante nun duplo sentido. Por un lado, delegar ali actividades para crear dinamismo en todo as zonas rurais do Concello, pero ao mesmo tempo que estas sirven de catalizador para que sexan para incentivar a implicación e a propia iniciativa dos vecinos e das vecinas. Todo isto, nós solicitamos que o Pleno da Corporación aprobe os seguintes acordos. O primeiro, que o Goberno Municipal desenvolverá unha programación estable e continua de actividades deportivas, culturais, sociais e de lecer nas diversas instalacións existentes fora do casco urbano da Pobra do Carandial. Un segundo punto, que o Goberno Municipal incentivará e apoiará a implicación dos vecinos e veciñas na organización e desenvolvemento de todo o tipo de actividades das instalacións deportivas e sociais xa existentes no municipio. E un terceiro punto, que é obvio, que para garantir o desenvolvemento adecuado de todas estas cuestións, o Goberno Municipal levará un adecuado mantemento e inversións de mellora en todas as instalacións municipais do termo municipal. Grupo Socialista. A ver, eu decir que vou apoiar desde logo as actividades culturais e deportivas e sociais no noso Concello, que non podía ser de outra maneira. Concelleira. Ben, as instalacións deportivas e os locales sociais nas parroquias, afortunadamente, se está levando a cabo unha labor de recuperación e de mellora importante. A día de hoxe, se vai a iniciar a obra do peche da pista da Angustia e pensamos que nun futuro moi próximo tamén pensamos na pista de Santa Cruz, na pista da Granxa, como unha posibilidad para pechala e para ofrecer aos veciños da zona
pois as condicións idóneas para a práctica do deporte ali. En canto a escolas desafectadas, están a de Camiño Ancho, que, como sabemos todos, actualmente está abrigada ali, non está pois en condicións de ser utilizada aínda para local social. A outra desafectada é a de Ribeiriña Conchido, que se están xa levando a cabo actividades en ela e se van a levar a cabo tamén melloras porque hai un orzamento para mellorar pois estes locales sociales, non? Tamén se van a facer melloras na Escola do Campiño e pensamos que para levar pois menos de 2 anos aquí estamos abordando unha tarefa que estaba pendiente e creo que vai por bo camiño. Entón, poñendo as bases, xa se están poñendo, non? Ca mellora de todas estas infraestructuras. Efectivamente, cando hai locales en condicións, pistas en condicións, o mellor é pois facer pois as actividades oportunas que pensamos que hai que consensuar con as asociacións veciñais. As asociacións veciñais pois teñen que medrar e en moitos casos todavía poñerse en marcha e nós estaremos sempre dispostos a colaborar cos veciños das parroquias e das aldeas para levar a todos os lugares actividades adecuadas, non, para os locales que hai. Actualmente, algunha actividade deportiva se está facendo, por exemplo, en San Isidro, este mismo domingo vai haber un duatlón, e, imos votar que sí, porque pensamos que xa estamos facendo todo o necesario, poñendo as bases e na nosa vontade está pois desenvolver todas estas actividades nun tempo razonable. Pro Partido Popular. Sí, boas noites. Nós tamén estamos de acordo, como non podia ser de outra forma, non? Que se potencien as actividades deportivas e culturais, o que chamamos nas aldeas, pero que non se olvide o que é o casco urbano, que non se esquezan as actividades que se están facendo aquí, moitas casas que se deixan de facer, e que se traballe tanto aquí como no só urbano e abandonado. Rodrigo. Sí, ben, aquí o que non se pretende que se abandone nada, senón ampliar o abandono de actividades e, sobre todo, o de levar as actividades a sitios, insisto, que está ben que se peche a pista de angustia, efectivamente, se tamén foi unha proposta que Donega trasladou para incluir nos orzamentos para votar eles, e unha vez a reivindicación dos veciños, que se fagan obras, obviamente, eso está ben, porque é necesario, xa digo, no punto de acordo, xa falábamos deso, de que é necesario un adecuado mantemento de inversións, de mellora desas pistas, pero nós, ao que nos referíamos fundamentalmente era a cuestión de levar actividades, de levar probas deportivas que organiza o propio Concello, actividades culturais, representacións teatrais, actividades de concertos musicais, etc., que organiza o propio Concello e que, evidentemente, non se ten que abandonar de desenvolvelos nas instalacións que hai aquí no casco urbano, porque moitas delas son as que teñen mellor condicións para facelo eso, pero a nos parece que é posible ir levando este tipo de actividades a instalacións que xa existen e que, por lo tanto, poderían permitir crear un dinamismo por todo o Concello, nesas zonas rurais, e, sobre todo, o que para nós é máis importante, crear unha dinámica de que os propios vecinos, efectivamente, participen e decidan levar eles xa a iniciativa e desenvolver eles as súas propias actividades. Eso tamén axudaría a que se constituíran esas asociacións veciñais que a día de hoxe, que eu sepa, só existen con actividade unha soa no Concello, no resto da zona rural non existen asociacións de veciños como tal, como actividade, e, por lo tanto, se queremos que as cousas aparezan, hai que tamén axudar e incentivar con esas actividades. Bueno, en todo caso, como parece ser que o voto vai ser favorable de todas as forzas que están na corporación,
corporación, pues agradecerlo para dar que efectivamente se ten en consideración logo no concreto de execución práctica destes acordos. Pois en lista. Pro goberno, algo máis, non é? Particular. Sí. Quero recordar ao señor conselleiro do BNG que, así como meteron nos presupuestos, según él, da pista da angustia, nós vamos unha moción solicitándola. E, aparte disso, tamén pudo levar nos presupuestos unha cousa importante para o deporte, como é un campeonato de atletismo na alta, que se aprobou aquí por maioría, e tamén non o meteron. Quero recordar tamén ao equipo de goberno que este ano deixaron de facer 6 probas importantes aquí na Corda da Miñada, algunhas delas que levaban máis de 20 anos facéndose. Incluso probas que non valían nada para o Concello que as facía a Xunta de Galicia. É sorprendente as súas declaracións porque na ronda de prensa que dimos outro día o delegado de atletismo da Federación Galega de Atletismo nos felicitou e nos dixo que teníamos que ser un concello onde se espellaran outros en canto a probas deportivas. Pero, bueno, evidentemente non se van a hacer sempre as mismas e o campeonato, pois, veremos se se chega a poder celebrar nos próximos orzamentos. En todo caso, creo que non é o xeito de debate as probas deportivas, sino que está falando dunha cousa ben diferente a moción. Non é necesario introducir novos elementos. Pasamos á votación da moción, votos a favor. No, que es esa. Sí, non hai problema, esa estaba. Pois ben, porque temos dereito que presentou a moción. Claro, esa intervención, non, simplemente contestar de que, efectivamente, a capacidade de chegar a acordos, de incorporar cuestións aos orzamentos que ten o BNG, a mí pareceme que o PP está en condicións, porque ten máis concelleiros nesta corporación, de tamén facer ese traballo. Se non o quixo, será a responsabilidade do Partido Popular, non do BNG. Votos a favor da moción. ¿Quieres repetir algo? Non sei se estás levantando para votar ou para pedir a palabra. Votamos. Os votos a favor. Queda aprobada por unanimidade e pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é unha moción municipal do Grupo Municipal do PP relativa á alarma social provocada polo alcalde ao circular carecendo do seguro obrigatorio de circulación durante máis dun ano no seu vehículo. Me aparo o portavoz. Bien, esta es una moción, pues incluso, no sé cómo calificarlo, pero bueno, la verdad es que te sientes muchas veces obligado a hacer cosas que no te gustan, pero que realmente, cuando surge el tema de la sanción a nuestro alcalde por carecer de permiso de circulación y circulando con su vehículo durante un tiempo determinado, pues creo que todos los que nos dedicamos a la vida pública, una vez que decidimos dar el paso a ser representantes de la vida social, pues tenemos que ser un poco exigentes y dar ejemplo de muchas de nuestras actividades y ser consecuentes con ello. A raíz de ello, las explicaciones que dio el alcalde sobre esa ausencia de seguro de circulación por circular con su vehículo durante un determinado tiempo, que para nosotros no fueron convincentes ni creíbles, les dijimos en ese momento, lo transmitimos para los medios de comunicación, que realmente si las explicaciones no eran convincentes, pues que debería asumir su responsabilidad, porque creemos que es una forma de ejemplarizar la vida pública y de ser consecuentes con aquello con lo que predicamos, de mejorar la imagen que tiene la gente de los políticos y ser pues soy un espejo un poco de la sociedad que queremos hacer y un ejemplo de hacerlo. Queremos que esa explicación, si fuera pues, más sencilla o más directa en el sentido de que realmente reconocer el error, porque todo el mundo puede tenerlo, pero bueno, pero fue argumentando algo que creemos que no tiene muchos visos de similitud y sobre todo de credibilidad y sobre todo a raíz de la noticia que salió posteriormente donde se refleja que la fecha que nos dice el alcalde de la alta en su seguro después de estar 1 año y 3 meses sin él es del 13 de septiembre y el registro que aparece en la Dirección General de Tráfico es de horas después del mismo día que le pusieron la sanción, que es del día 23, con lo que al final incluso lo que se ve o lo que trasciende es que realmente la verdad no está, o la realidad no acompaña a sus declaraciones y por eso traemos la moción porque queremos que si lo que queremos es ser transparentes, dar un ejemplo a la sociedad y sobre todo dignificar los cargos que tenemos y realmente hacer valorar la vida pública y política que tenemos, es importante que
que las cosas se aclaren cuando trascienden realmente de lo privado y se convierten en algo público, porque realmente por eso somos cargos públicos. Los socialistas. Bueno, eu decir que esta é unha cuestión privada dun cargo público. Penso que o mando debe ser un anexo de exemplaridade, non? Pódese cometer errores, pero foi un error inmenso, un ano e 3 meses, de sin seguro do coche. Cada un, pode optar por non pagar impostos e despois pagarlos a Hacienda, ou non pagar seguros e despois que che multe a Dirección Xeral de Tráfico. Cada un pode optar na súa vida privada polo que queira, pero o alcalde debe dar exemplo, porque o alcalde é a primeira persona que nos ten que decir e ten que darnos o exemplo para pagar os nosos impostos, porque moitos veciños dirán, se o alcalde non paga, por que vou pagar eu? Se ao mellor gano menos, eso dice, non? Eso dice. Eu creo que isto, máis que nada, é unha cuestión ética. Eu diría que é unha cuestión ética. Temos, bueno, as sociedades presumimos de unha democracia, pero os principios éticos penso que son fundamentales na nosa vida. Mirei a ata de cando se tomou posesión, foi o 13 de xuño, é dicir, 4 días despois, o sea, de tomar posesión non tiño seguro do coche. E nesa época había un montón máis de 150 personas que andaban, por un radar móvil, con un montón de multas, uns por máis, outros por menos, porque, houve as queixas, por exemplo, da xente de San Lázaro que dicía que se lle iba o coche, que non podían ir a 50, e ao mellor iban a 62 baixando esa costa, non? Por non ir ao mellor unha velocidade moi reducida ou non pisando o freno. E o alcalde non tiña seguro, o sea, cobrouse a máis de 150 personas unhas multas de tráfico que fixeron unha infracción. Habría que discutir si nese momento, era legal ou non, pero bueno, os veciños, os infractores pagaron, e o alcalde non tiña seguro. A min, eso, en fin, é unha cuestión personal, pero que é do cargo público, o máximo cargo público deste concello. En fin, é unha cuestión personal que non me gustaría vir aquí a falar desto nun pleno, pero, bueno, unha vez que se trae, eu expoño a miña opinión. Polonia. A verdade é que no BNG o que intentamos de verdade é traer ao pleno sempre propostas en positivo que valan para o Concello, que valan para os veciños, para as veciñas, como decía antes, para as súas facendas. É o que tratamos de facer hasta agora e imos traballar así sempre. Tamén é verdade que exiximos, pretendemos ser, desde logo exiximos aos demais que sexamos exemplarizantes, dignos, coherentes co cargo que ocupamos, pero a todos, claro, a todos. Entendemos que a coherencia e a ética da que se fala a veces non estaba representada tampouco en certos hábitos de outros mandatos e, desde logo, non estamos en absoluto de acordo co que se ten feito non só a este nivel municipal, sino a nivel de toda a Galicia e do país desde certos partidos políticos. Queremos decir tamén que, ainda que non só opinamos ao respecto, pensamos que este erro, que é un erro grande, por parte dunha persoa que ocupa un cargo público, e que entendemos que esa persoa debe ser exemplar, como todos nós, por certo, no noso comportamento mentre sexamos membros da corporación. Tamén entendo que esta cuestión podía haber quedado perfectamente nun ámbito totalmente persoal si desde o principio se hubieran reducido os límites ou as manobras, se hubieran reducido en as súas reales dimensións estas cuestións. Isto era suficiente, penso eu,
Dixen outro día nunha televisión e eu repito aquí, era suficiente como aquel rei emérito que dixo lo siento, non volverá a ocurrir. E con eso abondaba e olvidábamos de si hai ou non hai isto ou hai outro, si a DST ten estos arquivos e si os medios de comunicación meten en eso. Non estamos de acordo no despiste que se supón que ocorreu para que durante máis dun ano unha persoa que alcalde deste pobo este circulando ou teña un vehículo sin seguro. Pero tampouco estamos de acordo en utilizar estes elementos como individuos ou efectos de un pleno. Estamos tan en contra do que ocorreu e da forma en que se manexou a situación por parte da policía, pero estamos tamén por parte da demagoxia que se trae ou que parece estar acompañando a este tipo de propostas. Gobierno, medio de intervención. Tiene la palabra el Partido Popular. Bien, yo entiendo que es un tema complicado, entiendo que realmente nuestra intención no es traer cosas aquí para poner evidencia a nadie, pero sí que creo que cuando se juzga y se pone un listón muy alto en la ética y sobre todo en el valor de la política, creo que hay que ser consecuentes con ello. Nos sorprende que no hayan explicaciones o que además se quede así. Es decir, seguimos creyendo que realmente esto es algo tan grave que hemos sido conocidos a nivel nacional por un tema como este, que realmente debería tener una explicación convincente cuando hasta ahora seguimos pensando que no las hay y sobre todo después de la información donde aparece que en la Dirección General de Tráfico las fechas no coinciden. Creo que es tan sencillo como acreditarlo, pero oiga, es cosa suya hacerlo o no hacerlo. Nuestra intención no es venir aquí personalmente contra nadie ni hacer un hincapié en la vida de nadie, porque personalmente no tenemos nada contra nadie, sino que estamos hablando de la ejemplaridad, la dignificación de un cargo y sobre todo cuando estamos, creo que todos en política, por hacer y cambiar esas dinámicas que muchas veces criticamos de otras épocas, otras historias. Y creo que lo que hay que ser es consecuente con ello y por eso venimos y traemos este tema aquí, porque creemos que es importante para la dignificación de nuestro municipio y sobre todo por la carencia, o al menos hasta ahora, de explicaciones convincentes sobre ello. El Grupo Socialista, por la proceso a votar la moción, votos a favor, votos en contra, abstencións. Ben, solicito o turno de explicación de voto. Votamos en contra porque esta moción, para empezar, non ten ningún sentido, é absurda desde o punto de vista que os acordos non ten este pleno competencia para obligar a unha persona a dar unha explicación do seu ámbito privado e simplemente vou dicir que será a Dirección Xeral de Tráfico porque a multa está tramitada a que decida si esos documentos son, como dicen na rueda de prensa, ou non o son. E se non o son, non os considera válidos, pois pagaría a multa como ten que facer e non teña nada máis que decir sobre este tema despois de perder un tempo precioso na Corporación Municipal. Seguimos adiante. Bien, ese voto. Vamos ao seguinte punto, que tamén é unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa a licencia de obra e actividade para a apertura dun velorio na Rúa de Venecia. Ten a palabra o portavoz. Bien, pues un poco, realmente nuestra sorpresa, la emoción se fundamenta en la sorpresa cuando los vecinos consiguieron un informe del técnico redactor del PSON de nuestro concello, José González Cebrián, realmente creo que un técnico reputado a nivel profesional, y donde determina que aquello que se nos comunicaba desde el equipo de gobierno de que no había argumentos jurídicos y técnicos, al menos técnicos, para argumentar y no dar una licencia de un velatorio en el que todos creo que mostramos, todos los grupos políticos en aquella moción que se presentó en meses pasados, donde faltaban argumentos técnicos para realmente estar a favor de lo que demandaban los vecinos, que era que se cumpliera de gracia en gracia en todos los términos. Por eso creemos que es importante traerlo porque aparece algo que todos suponíamos, o al menos nosotros suponíamos que ya se había pedido y que realmente garantizaba la legalidad de algo que ahora todos dudamos de que sea así, que probablemente incluso va a tener repercusiones económicas para nuestro concello que alguien tendrá que asumir. Por eso queremos esa parte aprovechar para preguntar realmente desde el día 9, desde el día que se presentó la licencia el 9 de junio al 17 de julio que se otorgó, saber realmente todos los informes que se han solicitado por parte de la alcaldía, tanto técnicos como políticos o los distintos organismos a los que fueran,
para que rebatir o no, o afirmar realmente los argumentos por los que se ha dado una licencia que todos entendíamos que realmente era contraria a los intereses de los vecinos de su entorno y que muchos estábamos quizás en dudas de que fuera lo ideal para esa actividad en ese lugar. José Feliz. A mí o que me gustaría que cando teña o turno de palabra o tipo de goberno se diga si ao final a Diputación emitiu algún informe técnico ao respecto unha vez que os veciños presentaron un recurso de reposición. Eu recordo no mes de xuño o Grupo Socialista había traído unha moción por este tema que todos votamos favorablemente, que un acordo era para valorar a solicitud de licencia que se teña en conta a opinión dos veciños ese valor e impacto que pudera producir as 4 instalacións públicas presentes no lugar. Os veciños sempre, desde que se empezou a rumorear, estuveron sempre en contra, sempre se manifestaron nesa posición. Eu recordo que nunha comisión, creo que foi de seguimento, había proposto ao inicio que se pidieran informes externos, despois volvindo a decir, creo que foi na segunda asamblea veciñal, en voz alta, que algúns dos veciños que están aquí o poden ratificar, solicitar informes tanto técnico como xurídico externo. Non, a ver, se gastan uns poucos cantos do Concello, pero tense seguridade xurídica, porque non sei que pasa. Como? Non, ben, sería a ver se así desde longe, desde longe mellor. Bueno, pois, o problema do informe técnico, o informe xurídico, nada, está feito polo secretario, pero agora hai un informe de un arquitecto e o noso é un aparellador municipal. O sea, se non hai outro informe, como vamos a rebatir un informe dun arquitecto que un doutor arquitecto e con un aparejador? Eu sempre, en todas as mocións, cando se pideu arquitecto, sempre puse un exemplo do enfermeiro e do médico. Un paciente, se ten un cáncer, vai ao oncólogo, e o enfermeiro non lle pode cambiar a medicación, o enfermeiro preparalle as cousas que ten pola súa profesión. E aquí estamos falando do mesmo, o sea, estamos falando que temos un aparellador que é como o enfermeiro, estamos o arquitecto non temos agora, sino hai tres informes, que é o do aparellador, do Concello, non temos un informe á mesma altura do de Cebrián, para poder discutir ese informe técnico. Despois hai outra cousa que eu non sei se teño un erro ou vin mal, agora mesmo aquí non teño, pero eu recordo de pasar por o Polideportivo de Venecia e ver o anuncio da licencia e tiña fecha de concesión, me parece que foi o 2 de setembro. O 2 de setembro, eu recordo estar aquí nunha 2 de setembro, me parece que máis ou menos a data do informe do secretario, por aí debe andar, máis ou menos, porque despois na última asamblea que se estuvo aquí, ibas a dar o día siguiente na Xunta de Goberno, ibas a dar a licencia. Eu creo que foi por outubro, ou principio, sí, por outubro, foi por outubro. Entón, me gustaría saber os promotores de obra tiñan a información xa do informe favorable do secretario para poñer data de inicio ou data de concesión 2 de setembro. Unha cousa curiosísima, porque eu sabía que non sabía confirmar a licencia, pero o cartel se que o vi. Non sei que pregunta exactamente. A ver, puxeron a data do informe. O informe non tiña unha vez que se concedeu o licencia, evidentemente. O ano anterior. A ver, a data puxeron aquí desde o hogar, puxeron a do informe, eso non é responsabilidade evidentemente do Concello, si é responsabilidade deles que tienen que poñer a correcta,
e puxeron a data do informe para poñer a data da concesión da licencia. Pero a concesión da licencia foi o día seguinte a asamblea que se celebrou aquí en Terceira. Sí, non hai nada máis. Ten a palabra o BNG. Ben, o BNG está agora e está, como estuvo antes, a favor das demandas dos veciños que se puxeron frontalmente a instalación dese velorio. Non sei se facer un pequeno recordatorio así das accións acometidas polo BNG precisamente a ese respecto. Non podemos utilizar en absoluto datas do Concello porque, como ben sabemos e vamos a decir ao principio deste pleno, non temos as actas das xuntas de goberno e, polo tanto, non sabemos cando realmente, con que data ou con que outra, foi concedida a licencia a esa compañía e para esa instalación. Pero é ben certo que nós o día 3 de xuño deste ano presentamos un escrito no Concello asinado neste caso polo compañeiro de Grupo Municipal José Manuel Casal Chavín, na que solicitábamos, entre outras cousas, por exemplo, que os servizos competentes en materia de protección civil e emerxencias se avalíen as medidas de autoprotección que terían que implantarse ante as eventuais aglomeracións de persoas. De igual xeito, solicitarase un informe urbanístico que determine non só a adecuación da actividade ao uso permitido na parcela, senón tamén as alteracións que se producirán na praza anexa e a súa afectación, e a incompatibilidade con outros usos na zona e as situacións de perigo ou desorde urbana, potestade que recolle o actual Pexón. Isto era o 3 de xuño, acabábamos de falar naquelas datas cos veciños, que nos recibiron moi ben e que estuvemos encantados de falar con eles e facerles partícipes da nosa creencia de que había maneiras de que esa licencia nunca chegara a ver a luz. Dixémolo daquela e volvémoslo a decir despois, cando os propios veciños nos informaron e nos deixaron ver a documentación que presentaron con recurso potestativo de reposición, na que é ben certo que o arquitecto director do equipo que diseñou e creou o Pexón, o Plan Xeral de Ordenación Municipal, cargaba precisamente contra a posibilidade de mellora en esa instalación, precisamente por estar colocada nun bloque donde se entenden que as vivendas a construir, perdón, os edificios a construir son de baixas máis que alturas e en este caso se trataba de unha construción anterior ao Pexón e, por tanto, fora da ordenación a que precisamente se imputan estas non posibilidades de mellora das instalacións en si mesma, da construcción. Por lo tanto, decímolo unha vez máis, o BNG estaba e está ao lado dos veciños, o BNG cree e está seguro que hai maneira de conseguir informes que hubieran paralizado e evitar que esa instalación se fixera nun lugar donde o desorden urbano, donde o desorden de seguridade pode ser, a parte de estético tamén, importante de aquí en vante precisamente por manter esa instalación aí, e que incluso tería que haber a man dereita suficiente como para dialogar cos promotores da iniciativa e propoñerles solucións ou locales ou ubicacións alternativas a esta que tanta problemática creou e vai a seguir creando. Ben. Para empezar, gustaría facer un pequeno recordatorio de o que é unha labor exemplarizante dende o goberno no tema urbanístico. Non? Nos aquí, o único que fixemos foi seguir os ditames dos informes preceptivos, que son os informes preceptivos do secretario municipal e do parellor que ten unha relación contractual con este Concello. Todos os demais carecen de valor xurídico a hora de aplicarse no expediente. Non temos ningún informe por escrito de ningún arquitecto, pero sí foron consultados diferentes arquitectos de tanta categoría ou máis que a do señor Cebrián. Foron consultados outros secretarios que estaban aquí no seu momento e outros arquitectos de municipios limítrofes que nos asesoraron nese tema e nos dixeron que o dictamen que facía o noso aparellador era o correcto e que o que facía o noso secretario era o correcto. Por lo tanto, ese a obriga e o compromiso de quen goberna.
É moi fácil exixir dende a oposición porque non se ten a responsabilidade, nin se cae nunha ilegalidade, nin no risco de ser inhabilitado cando contradices os informes e denegas unha licencia contradicindo os informes. Eso é moi fácil decirlo dende a oposición. Aquí fíxose unha nave nas inmediacións do polígono industrial en solo rústico de protección forestal e nunca unha ilegalidade manifesta por dos lados e nunca por parte do goberno se fixo nada máis que deixar pasar o tempo hasta que pudo legalizala facendo ampliación do polígono. Aquí temos un contencioso eólico con unha empresa que aparece no expediente un informe desfavorable do aparellador municipal daquela, que xa non está porque nos decidimos prescindir dos seus servicios, e que se transformaba nun favorable a continuación, para poder facer, non sabemos con que empresas, e temos un contencioso plantexado por unhas persoas interesadas contra o Concello, e se temos que indemnizalos por a cuantía e o coste que ten a colocación dun parque eólico e a liña de evacuación, pois non sei, casi temos que pechar as portas. O arquitecto Cebrián fixo un informe favorable, con isto quero decir a validez que ten cada profesional, fixo un informe favorable para unha vivenda do Conchido que ahora mismo está afectada pola lei de 2013 de carreteras e paralizada. Un informe no que el decía que era posible facer unha vivenda incrementando o volumen de edificación. Sabía perfectamente que non, porque ese señor estuvo nunha reunión, polo menos, co anterior alcalde e co anterior aparellador, e el mesmo, polo menos as 3 persoas, non sei se estuvo alguén máis, na Xunta de Galicia, falando cos responsables da Agencia de Infraestructuras. E sabía perfectamente que esa obra non se podía facer, pero a fixo igual, porque se colaba, e se os técnicos de carreteras non habían, pois non pasaba nada. E iso tamén informes parecidos tamén os fixo o outro aparellador que daquela estaba, por motivo polo cal decidimos prescindir dos seus servicios, porque non facía máis que meter en contenciosos a este Concello. Vostedes, o Partido Popular, durante o anterior mandato, prorrogaron o contrato da empresa Viacua. Isto non é un tema urbanístico, pero é un exemplo moi claro do que non se debe facer e o que vostedes pretenden que nos fagamos, que denegar unha licencia tendo os informes perceptivos favorables. Prorrogaron o contrato de Viacua tendo o informe desfavorable do interventor e do secretario que daquela estaba no Concello. Solicitaron un informe externo. Eso motivou a visita de aduanas este ano ao noso Concello, porque eso é completamente ilegal e irregular aprobar a prórroga dun contrato e veremos cando salga o xuicio, por desgracia ou por sorte para as persoas implicadas, esa xuiza ten demasiado traballo, casi todo motivado polo seu partido, sobre a mesa e tardará en resolver. Pero eso foi o exemplo que pretenden que nos fagamos. 2 informes desfavorables e denegar licencia. No seu caso eran 2 informes desfavorables e aprobaron igualmente a prórroga do contrato de Viacua. Curiosamente, ese informe, para que vexen a exemplarizante que é a súa práctica política, non estaba no expediente de Viacua cando nos chegamos ao Concello. Cando víamos as aduanas non aparecía. Chamamos ao secretario anterior, lle preguntamos e nos dixo ten que estar, porque eu cando marchaba fun a comprobar e non estaba e volvín a facer outro. Pero hubo quen se preocupou de ir ao expediente e retiralo. Que é increíble, unha práctica exemplarizante perfecta, vamos. Por lo tanto, nos non vamos a caer nese tipo de chanchullos e ainda que nos coste e teña un rédito electoral perjudicial para a nosa formación non nos importa nada. Nos o que non vamos, eu, nin o meu grupo de goberno, vamos ser inhabilitados por denegar unha licencia cando ten o dereito de facelo. O informe de Cebrián, damos o informe de Cebrián, consecuencias que pode ter para o Concello se efectivamente se dá a razón a ese informe. Bueno, primeiro teño aquí unha solicitude de información urbanística que fixo pois a propietaria da parcela onde se está facendo o velatorio e onde fala de usos permitidos. Este informe está firmado polo arquitecto técnico Manuel Sabín Sabín. Usos residencial, categoría, e entre todos os usos que están recollidos, pois tamén está o sanitario asistencial. A licencia está dada en base a un uso comercial. Sexa cal sexa uso, ali está permitido, tanto sanitario asistencial como comercial, como outros usos. En canto ao foro de ordenación, pretende que todas as zonas que están clasificadas como baixo máis 3 únicamente se lle poda dar licencia para baixo máis 3. Eso hai cantidad de licencias neste Concello que se deron en contra dese criterio. E perjudica moitísimo gravemente
a moitísimas familias deste concello que se atopan na zona urbana consolidada. Dentro do casco urbano hai unha regulamentación diferente que, se queren facer unha reforma da casa, pois non van a poder. Tenemos que dicirle, non, ten que facer vostede baixo máis 3. Hubo licencias, non vou citar, porque son particulares, pero xa conozco varios e me estoy preocupando, que se deron durante o goberno anterior e que incumprían ese precepto, que deberían haber dito, non, hai que facer baixo máis 3 obrigatoriamente. Por lo tanto, ese argumento, cuidado co que exiximos e co que pedimos, porque despois, en vez de perjudicar a uns veciños, igual perjudicamos a moitísimos máis. O velatorio, pois é unha actividade que non gusta e non lle gusta aos veciños e veciñas da zona e é respetable, é unha opción respetable e pode dar esos problemas, efectivamente, en canto ao aparcamento, pero a lei non reflexa nin exixe plazas mínimas de aparcamento, que sería un punto de apoio para que nos pudamos denegar a licencia. A lei que fixo o Partido Popular que aprobou na Xunta de Galicia non exixe nin determina unhas distancias mínimas ao velatorio. Ao velatorio, nin a un tanatorio, tan siquiera. Por lo tanto, díganlle ao seu partido, que é o que goberna a Xunta de Galicia, que faga unha lei diferente, que cambie diferente, que se entere de unha vez de que os veciños e veciñas non lle gusta ter cerca ese tipo de instalacións e entonces lle darán argumentos aos xurídicos dos concellos, aos técnicos municipais, para poder denegar licencias. Mientras tanto, nos estamos atados de man e, desde logo, podrán terse equivocado. Non digo que non. Vamos a miralo, eu vou esperar, nós vamos a esperar de novo os seus informes e será en base a eles aos que vamos a actuar como fixemos desde o principio. Se nos poderán criticar moitas cousas, como se intentou, de oscurantismo e de todo. Fixemos 3 asambleas. Levamos este tema dunha maneira que nunca se fixo neste concello. Temos moi recente o exemplo da gasolineira, onde sí había posibilidades de cambiar, porque era un concello negociando con Portos de Galicia a ubicación dunha gasolineira. E non se fixo absolutamente nada. Nos aquí estamos atados de mans. Que se fora o caso da gasolineira, outro galo cantaría e saberíamos onde estaba situada. Por lo tanto, non fagan demagoxia, non nos obriguen, nin pretenden que fagamos aprobar unha licencia, denegar unha licencia, cando temos os informes favorables preceptivos, por moi aparellador técnico que a comparación non é para nada aceitada, porque un enfermeiro ou enfermeira non pode operar, pero un aparellador técnico está cualificado para facer informes urbanísticos precisos. Arquitectos hai que saben moito de urbanismo e outros que non saben absolutamente nada, porque son especialidades que teñen na carreira. Por tanto, dentro das súas competencias está facer informes do aparello técnico e é o único que hoxe en día ten unha relación contractual con os concellos e, por tanto, é o que debe e o que temos que solicitarte o informe. E, repito, consultamos a moitísimos técnicos e a moitísima xente sobre este tema. Sobre o que decía o portavoz do DNG, dialogamos ca empresa, evidentemente que sí. E foi o que fixemos, porque nos dixemos moitísimas veces nos Pobra non estaba a favor de facer aí un velatorio por todas as consecuencias que se teñen falado en repetidas ocasións. A empresa non encontra na Pobra, pois outra nave que se xa das súas características, ten un acordo xa asinado co propietario e só lle vale ese sitio. E ofrecemos terrenos onde poder edificar unha nova nave, pero eso é moito máis costoso, por lo tanto, non aceptaron. Nos fixemos o noso traballo e vamos a ter a conciencia moi tranquila e a seguimos tendo, porque nos facemos o que marca a lei. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bien, yo quiero recordar en una reunión de estas que tuvieron ustedes con los vecinos que todo el compromiso era pedir informes para que realmente ver la legalidad. Nosotros nunca vamos a pedirle a nadie que cometa una ilegalidad o la legalidad, pero sí que es cierto que los informes depende de sus técnicos, depende de cada criterio establece una cosa u otra. Así que nos sorprende, lo vuelvo a decir, sobre todo que aparezca un informe de CPA, el redactor del PSOE, que realmente es alguien a quien se debería haber recurrido para determinar si realmente esto cumple o no cumple, tener un argumento en un sentido o en otro. Ustedes son libres de pedir los informes a quien quieran y a quien puedan o como quieran, pero sí que lo que sí es cierto es que ustedes habían adquirido el compromiso de pedir informes, no sabemos a quién, ahora nos dicen que de palabra, por escrito no hay ninguno, nos queremos o no de su palabra, pero bueno, a la vista de lo que está ocurriendo, pues tiene que entender que la credibilidad está por donde está, pero lo que sí es cierto es que nos parece sorprendente que los vecinos consigan el informe y que daría argumentos, al menos, para poner en duda
o buscar opciones o soluciones a un problema que queremos todos, creo que todos los que estamos aquí, que era un problema grave para los vecinos de Venecia. Y eso es lo que estamos cuestionando. No que sea el informe del secretario, el informe del aparejador para un sentido u otro, sino que lo que estamos cuestionando es que no se hayan hecho todas las gestiones a las que se comprometieron y sobre todo a las que nosotros el día 7 de junio le dijimos que incluso pidieran informes externos para argumentar y buscar opciones y soluciones a ese problema que todos entendemos que es grave. Porque al final, todo se reduce a que al final la culpa del PP, como siempre, que si la Junta, que si antes también era el problema del PSOE que no determinaba los sitios, pero al final la realidad es que ustedes tuvieran opciones, si hubieran hecho bien las cosas, tuvieran los informes adecuados, de tener argumentos al menos para evaluar. Antes de empezar las obras, porque la realidad es que hoy por hoy, no sabemos dónde acaba esto, pero probablemente acabe si alguien insta un contencioso administrativo por responsabilidades económicas, que al final va a tener que asumir el Concello, y que nos podíamos haber evitado si hubiéramos eliminado todas las dudas del principio. Ahora es todo más complejo. Es cierto, yo respeto los informes de todo el mundo, y es más, sé que legalmente tiene que tener el informe técnico del secretario y del aparejador municipal, pero también puede haber informes externos que dicen lo contrario, y eso no quiere decir que que los internos del ayuntamiento sean ciertos, ni que los externos mientan, sino que lo que establecen diferencias de criterio, como ocurre en este que siempre que hablamos de su gestión, nos habla de lo de atrás, que nosotros lo que estamos es hablando de la gestión suya, creo que su responsabilidad desde el momento que toma la decisión de ser alcalde con el apoyo de los grupos políticos que lo han apoyado. Y eso es lo que tenemos que gestionar, no lo anterior ya se ha resuelto, si quiere políticamente en un momento dado las elecciones, y pues, si queremos, nos hablamos de atrás, del diálogo. Hay un informe que es cierto que es negativo, pero hay otro informe de un secretario cualificado que dice que es positivo. La decisión, cada uno toma la que quiere en función de los informes que tiene. La justicia determinará en su momento en quién tenía o no razón, pero creo que lo que no se puede hacer es, primero, justificar su falta de gestión o su falta de implicación o no hacer las cosas como nosotros entendemos que debía hacerlas y sobre todo con el compromiso que usted adquirió aquí con los vecinos de hacerlo, y después hay justicia. Como otras cosas que cada uno tiene que ser responsable de lo que hace, de lo que dice y sobre todo, si se compromete con los vecinos como usted se comprometió, nos sorprende que los vecinos consigan un informe que nosotros entendíamos que ustedes habían pedido para garantizar sobre todo la legalidad. Nosotros nunca le vamos a decir a usted ni a nadie que cometa una ilegalidad en ningún sentido, pero sí que creo que hay ante la inquietud de los vecinos en la que todos los grupos políticos estábamos de acuerdo, para garantizar la legalidad de la actuación, creo que era importante hablar con el redactor de las normas, que es, creo que yo, el que basa y fundamenta todo el resto del proceso. Después nos gustará o no lo que dice, entenderemos o no sus argumentos, pero lo que nos sorprende es que este informe lo hayan conseguido los vecinos a posterioridad de haber otorgado la licencia cuando tenían que haberse pedido y solicitado antes. Y sobre todo que una vez solicitado y antes de analizarlo, nos parece muy bien lo que nos dice de analizarlo, pero creo que lo mínimo que debería haber hecho usted es suspender la licencia cautelarmente a la vista del informe, entiendo los fundamentos jurídicos que yo comparto o no comparto, no soy técnico urbanístico en ello. Pero lo vuelvo a decir, creo que está fundamentado y que nos puede traer responsabilidades al ayuntamiento, que es lo más grave. Por eso creo que tanto antes de haber dado la licencia como después de que aparece el informe, nosotros no estamos de acuerdo con la gestión que está realizando. Y creo que lo que se ha producido, además, o sea, a la vista de todos, los vecinos tendrán su interpretación, pero nosotros en la reunión, tanto que estuvimos aquí presentes como en el Pleno, creo que el compromiso que ustedes habían adquirido era buscar opciones y dentro de la legalidad, que nadie les pidió nunca que fueran ilegales, para argumentar y buscar una solución a un problema en el que creo que todos estábamos de acuerdo. Si lo han hecho o no, ustedes lo sabrán, pero a la vista de las pruebas que hay, yo creo que no, se entiende. Y esto es lo que cuestionamos, no que la obra sea legal o ilegal, y sobre todo que si las obras, si antes del 25 de mayo del año pasado, pues el PP hacía, pero que tenemos que hablar es de, estamos hablando de lo que ocurre de aquí para aquí. Entiendo que les parezca mal, no entiendo que es un problema, eso lo entiendo. Pero lo que no puede ser es que le digamos a los vecinos que estamos con ellos, que queremos, y algo tan básico y fundamental en un tema urbanístico de la gravedad de la que estamos hablando, no se haya hecho algo que ellos han hecho a motu propio y por iniciativa propia han conseguido un argumento que será más válido o menos válido que el que da el aparejador municipal o el secretario, pero que sin duda es al menos igual de válido de una persona que diga, tiene todos los valores y todo el criterio técnico que su solvencia acreditada cada 2 años nos da. Grupo Socialista. Colonial. Sí.
A ver, porque o que queremos dicir dentro do BNG é que, dende logo, a Cebrián ni ninguén dos que vostedes puderon consultar son Dios, eso dende logo. Cando o BNG cita o informe de Cebrián non se refiere aos seus comentarios ou a súa opinión, o que o BNG quere facer fincapé é que no caso de que esa nave se derrubara podía ter un máximo de baixo máis 3, un máximo, pero tiña que ser de uso residencial. E o segundo que queremos decir é que Cebrián, o señor Cebrián, cita, que é a parte máis importante da súa alegación, en este caso, a Lei do Solo de Galicia, na que di que eses edificios fora de ordenación poden ser darse mantenimento, pero non establecer melloras. Eso é o que o señor Cebrián establece ali, e para nós é significativo, porque a interpretación do PSOE é unha cousa, pero a interpretación da Lei do Solo supoño que é suficientemente válida. Tamén é verdade que posiblemente é mellorable. Non sei cando vai acabar de ser mellorable, porque levan un montón de versións. E é verdade que o PP pode cambiarla e o mellor debe cambiarla, pero en este momento é que temos, e con esta é que verán. Por lo tanto, o que seguimos dicindo é que creemos que había argumentos antes, dende logo, para apoiar as inquedanzas dos veciños. Pensamos que esa é agora, e por eso precisamente, na última das intervencións que tivemos o último escrito que presentamos en este Concello o 16 de novembro, solicitamos de vostedes que se realizara a paralización cautelar das obras con efecto inmediato desde 16 de decembro, precisamente non só para calmar para dar tempo a examinar tranquilamente a cuestión, sino para chegar a problemas que podan constituirse ainda maiores o día de mañán para este Concello. Ben, vou tratar de volver a explicarlo con detenimento. Ese argumento, o argumento de fora de ordenación, unha vivenda, un edificio está fora de ordenación cando está, pois como estaba, por exemplo, aquela nave no polígono construída sobre un solo rústico, onde non está permitida a edificación. Hai moitas neste Concello, sen día, por desgracia, algunhas afectadas por a lei de costas injustamente. Outras, pois, porque non subía, se permitía construir en zonas forestales e quedaron así na actualidade. Pode estar tamén fora de ordenación cando está interrumpindo un vial que se prevé construir. Pode incluso non estar fora de ordenación, ou sí, pero cando está dentro dun polígono urbanístico non se permite, porque cando se chegue a desenvolver mediante unha promoción privada, pode obrigar a que teñan que desembolsar unha cantidade económica maior. En este caso, é unha parcela privada que solamente se vai construir o baixo máis 3, si o propietario quere, e nunca vai a significar un menoscabo por o Concello, ni vamos a ter que expropiala para facer absolutamente nada. Si ese argumento é certo, repito, calquera vivenda que este, por exemplo, en toda a rúa de Venecia, en toda a rúa da Gaboteira, en gran parte da rúa Atalaya, en gran parte da rúa San Roque, en moitas zonas das zonas perimetrales do casco urbano, significaría que non se podía permitir ninguna reforma, ni se podía permitir edificación en baixo máis 1 nin en baixo máis 2, sino que habría que ir obrigatoriamente ao baixo máis 3. Sí, que, efectivamente, por favor, non teñen obrigación de ir así o pon no pezón, a altura máxima é baixo máis 3. Por lo tanto, este é un baixo e non teñen obrigatoriedade de facer baixo máis 3. Fala de condicións estéticas, pois sí, o mellor estéticamente, que é discutible, moi discutible, porque o que son pode ter os seus fallos, evidentemente, que se son máis apropiado para ali un baixo máis 3. Esperemos que non se chegue ao contencioso, e se se chega, pois é a responsabilidade de quen o fai, e se se lle dá razón, esperemos que non, porque sería un menoscabo tremendo para este Concello e para todas as licencias que se ven dado con anterioridade, non aplicando ese criterio, porque é un criterio que non ten ningún sentido. E todos os demais, pois, son desbotados. Non procedemos á paralización, porque consultado o técnico e consultado o asesor xurídico, pero o secretario da Corporación nos advirten de que van a desbotar, que non van a aceptar o recurso de reposición. Por lo tanto, estaríamos tratando de unha maneira injusta e paralizando sin razón, porque se paralizamos por calquera obra, por calquera escrito que presenta un veciño, porque pasa moitísimas veces, estaríamos causando moitísimos perjuicios a outros veciños que están exercendo os seus dereitos sobre unha parcela que lle concede a lei, nos guste ou non nos guste neste caso. E, por suposto que sí, ten culpa ao Partido Popular. O Partido Popular que fixo esa lei donde permite, e que así, donde permite que se construya un velatorio en zona residencial.
É así, e non hai outra. E se puxeran, como poñen para os crematorios, unha distancia mínima, quero recordar que de 500 metros, pois podíamos aplicarlo, e non podemos aplicarlo. Por lo tanto, non temos outra posibilidad. Ten a palabra. No, si nosotros somos culpables de haber matado a Manolete y hoy de... Son culpables de moitísimas cousas. No cabe duda, no cabe duda. Si me dice, yo sé que al final ustedes no son culpables de nada, pero lo que estamos analizando aquí no es... Perdón, un segundo que interrumpa. Os informes, nos comprometemos a solicitar informes da residencia, informes da Consellería, que ya solicitamos e nos dixeron que non iba a emitir ningún informe, a Consellería de Asuntos Sociales, polo tema do centro de día e da residencia, solicitamos información de saúde, tampouco emitiu a residencia, e solicitamos informes aos municipais. Non nos comprometemos a informes técnicos externos en ningún momento, porque sabemos que non teñen validez legal. Outra cousa é que se pida e despois nos agarramos ese, como se fixo no caso de Diacua, e así truxo as consecuencias que truxo para o noso concello. Mire, vamos a ver, yo creo que, vuelvo a reiterar, que creo que hay que garantizar la legalidad. Pero lo que estamos analizando aquí es su gestión. Usted se comprometió delante de los vecinos, porque yo estaba presente en una de esas asambleas que usted hizo aquí, a pedir recabar información y ver opciones posibles. La realidad es que hoy aparece una opción posible que antes nadie buscó. Y su responsabilidad es haberla buscado o no. Si después de haberla buscado o no, usted estaba de acuerdo o no con ella, es su decisión, su responsabilidad. Pero lo que estamos cuestionando aquí es por qué realmente este informe, que para nosotros es importante, trascendental, que da argumentos para al menos haberse pensado o garantizado una seguridad jurídica, no se pidió cuando se tenía que pedir. ¿Por qué este documento aparece realmente por la inquietud de los vecinos? ¿Y por qué las cosas no se han hecho bien? Eso es su responsabilidad. La responsabilidad de las normas, la que usted quiera, usted puede pensar que o decidir que otro tiene que hacer no sé qué, pero usted tiene las suyas. Y los demás hagan o no hagan lo que a usted le guste o no le guste, no termina ni deja de ser que responsable suyo hacer lo que se comprometió delante de los vecinos, instando yo, por ejemplo. Eso es la realidad. Yo entiendo que le guste y le vuelvo a decir, yo no soy de los que defiende la garantía, la legalidad, aunque a veces no nos guste. Pero a nosotros lo que nos sorprende es que aparezca un informe que dice lo que dice, nos gustará más o menos, pero dice lo que dice. Y si la intención del equipo de gobierno era asegurar y garantizar la legalidad y sobre todo la inquietud de los vecinos, creo que eso no se hizo. Nada más, eso es lo que he cuestionado. Y en cuanto a la actividad, mire usted, creo que, lo vuelvo a decir, creo que había un informe favorable, un informe desfavorable, uno estaría historia, yo no lo sé, yo no tengo un archivo, ni era mi responsabilidad, ni me preocupa esa historia. Pero creo que es varias veces siempre que nos saca esta historia. Creo que hay una administración de justicia que busca información, no prejuzga nada. Quien prejuzga es usted. Solo el tema de que piden información es que vaya prejuzgando y condicionando la historia. Creo que al final las cosas irán por su camino, por su trámite, tardará más, menos, lo que sea. Ya veremos dónde acaba. Pero creo que una de las grandes cosas que nos da el Estado de Derecho, que nos ha dado, es la presunción de inocencia de todo el mundo. Usted, como todos, a mí no me gusta el trámite administrativo que han hecho ustedes en este expediente. No sé si alguien reclamará o no, se pedirá un contencioso administrativo y hará una reclamación de daños, que si viene, pues vendrá, y tendrá que pagar, ya veremos. Pero sí que es algo que podríamos haber evitado, es algo que se podría haber gestionado de otra manera, y esa es su responsabilidad. De haberlo gestionado como lo hizo. Tiene usted la libertad de hacerlo como quiera, pero también tiene la responsabilidad de no haberlo hecho a nuestra forma de ver, como usted se comprometió aquí con los vecinos. Y si no, pregúntese a los vecinos. Yo no le voy a decir nunca que cometen ilegalidad ni que den una licencia. Es más, nosotros siempre fuimos los que garantizamos y pedimos respeto para los propietarios, porque tienen su derecho a sacar una rentabilidad de su propiedad, a la empresa que quiera hacer una actividad en nuestro municipio, pero también respeto a los vecinos. Y sobre todo, le vuelvo a decir, usted puede pedir los informes que quiera, la administración que quiera, pero es sorprendente que realmente, si buscamos o queremos garantizar esa historia, nos haya pedido el redactor de las normas urbanísticas, que no es porque sea tampoco el redactor, puede tener mejores simpatías o antipatías, pero sí que creo que es un referente sobre las normas urbanísticas que nos hemos dotado en este municipio en su momento de tiempo. Solamente una cosa, usted sabe perfectamente que esos informes, ese arquitecto, ese aparello que faz ese informe externo, non adquire ninguna responsabilidade legal. E nós podemos conseguir prácticamente seguramente de todos os arquitectos cantos hai en Galicia, se lle pagamos, nos buscan argumentación onde cesa en contra esta licencia.
pero o que adquire a responsabilidade é o que está contratado polo Concello e o secretario. E son os que, ao final, os que van a decidir. E non facerlle caso a eso é o que pode facer quen habilite un alcalde. E vostede sabe perfectamente. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Pasamos ao seguinte punto do día. Facemos un descanso, sí. Sí, por eso.